Vou-te contar unha historia. A historia da mellor persoa que coñecín na miña vida. David Hernández. Ia no meu instituto. Era bo con todo o mundo. Era intelixente, era amable, era gracioso. A dicir verdade, todas as rapaces querían ser a súa moza e todos os rapaces querían ser como a él. Non era perfecto, e non vou dicilo porque sería mentir. El tiña os seus problemas, como todo o mundo. Mais, por moi mal que estivesen as cousas, el sempre viña a clase con ese sonriso tan seu. Teño que dicilo, eu estaba tan namorada del como todas as outras rapazas. E cando comecei a falar con el, as miñas amigas dixéronme: non, pero que dis? Se todas queren estar con el. Mais non tiñan razón, éramos bons amigos. El tiña moitos amigos, mais non tantas amigas porque todas acaban intentando sair con el. E levase ben con todo o mundo, menos con aquel rapaz, Matthew. Sempre leváronse mal, mais aquel mes todo ia aínda peor. A primeira vez que se pelexaron foi a saída do instituto. Non lembro moi ben o que pasou. Matthew acercouse e díxolle algo ao oído. Non sei que lle pode dicir, porque David é moi tranquilo, mas enfadouse, e moito. Pegáronse ata que David se foi, non sei. E a seguinte mes estivo todo bastante tranquilo, ata aquela festa. A verdade é que non sei moi ben de quen era. Eu fun, mas non sei de quen era. Nesas festas, sempre, pero sempre, hai pelexas. Mais non pasa nada grave, porque os que se pelexan son os de bacharelato, que van borrachos, entón non dan menos golpes. Pero nin Matthew nin David iban borrachos. Matthew gritoille. Moito. A David hai moitas cousas que non lle importan, pero coa súa familia, non. Coa súa nai e coa súa irmá, non. E iso sabe todo o mundo. E por eso todos sabíamos o que ia pasar. Pegáronse moi forte e enfadáronse. Moito. Non estaban pegándose de broma, era en serio. Para cando alguén maior se parou, tiñan golpes por todo o corpo e os narices sangrando. Eu non podía soportar velo así que fun á casa dunha amiga con ela. E a mañá seguinte, morto. Encontraron un morto, tirado nunha estrada, na máis alexada da cidade. El non se merecía nada do que lle pasou. Nin el, nin a súa nai, nin a súa irmá. Eu non sabía que pensar. Mais, na estrada máis alexada da cidade, non pasan coches por ali case nin polo día, menos ás 3 da mañá. Según os policías, el camiñou hasta ali e un coche non o viu e o atropelou. Queres que te diga a verdade? Eu non penso que fose un accidente.